Ola, boa tarde. En Vigo, despois dun longo Nadal, chegou unha longuida da festa, tanto que a Alameda continúa ocupada polas casetas do mercado. Empezaron a retiralas, pero polo momento aí seguen. Deste xeito, este xardín do centro de Vigo suma 4 meses en que se poda usar pro lecer ou pro descanso, que enfada bastante os veciños. Es que fuera solo Navidad, pero son 2 meses antes, llevamos 2 meses después y mira cómo está. Non moi lonxe dali, tamén en Vigo, un edificio histórico é fonte de preocupación. Está ocupado e podería ser un posible punto de venda de droga, Demetrio. Si hai preocupación entre os veciños este edificio que data de 1920, que está ocupado por varias persoas dende hai xa algunhas semanas. Preocupa, decíamos, os veciños porque aquí podría congregarse persoas que realizan trapicheo de drogas. A terra de Soneira na Costa da Morte cede o reinado do encaixe de bolillos durante unha fin de semana. Estes días, Neda convértese na capital de Starte. Alrededor de 400 palilleiras de toda Galicia xúntanse neste encontro que reivindica o traballo formativo que fan no día a día esas asociacións de palilleiras, un labor fundamental para manter viva a tradición do encaixe. Esta xuntanza non é nova. Neste 2026 cumpren 20 anos. De noviña non hai. Habrá 3 ou 4, pero non hai. E homes, tampouco. Os homes di que teñen máis mulleres, pero nada. Isto é unha maravilla. Isto non se pode deixar nunca. Unha maravilla para xuntarnos todas as mulleres, claro. Algo do que fala todo o mundo hoxe non é xa que deixase de chover, senón que ata saleu o sol. Unha circunstancia excepcional no que vai dano que moitos non deixaron escapar. Andrea. Sí, efectivamente, esta é unha imaxe que xa facía moito tempo que non víamos, ceos despexados e mesmo tempo solleiro, e iso permitiunos hoxe aquí en Carril, en Vilagarcía de Arousa, ver moreas de persoas paseando, gozando deste anticiclón. A Garda Civil detivo un traballador da central de ciclo combinado de Sabón en Arteixo acusado de levar material por valor de máis de 1.000 euros. Os axentes investigaron o roubo de barras de cobre e tubaxes de aceiro inoxidable e detiveron 3 traballadores da empresa o pasado mes de xaneiro. A Garda Civil continuou coa investigación ante as sospeitas de que houbese máis persoas implicadas na desaparición de material desta instalación. Lograron a identificación dun traballador máis que realizaba labores de apoio no laboratorio da central. Guardaba na casa o material roubado. Ben, pois temos polémica en Vigo porque na Alameda continúan instaladas as casetas do mercado do Nadal. Máis dun mes despois de que se apagaran as luces, esta zona segue ocupada por ferros, estruturas e mesmo por unha árbore de grandes dimensións. Os veciños piden a súa retirada inmediata e tamén a apertura deste espazo de lecer que levan 4 meses sen poder usar, din. En pleno entroido, Vigo aínda respira Nadal. Algunhas das casetas do mercado continúan no mesmo lugar, tamén a árbore da Alameda e as estruturas nas que están as luces. Más tardan en ponerlo, luego disfrutar nada y para quitarlo una eternidad. Es que está tardando mucho en recogerlo. Es que fuera solo Navidad, pero son 2 meses antes, llevamos 2 meses después y mira cómo está. Máis dun mes despois de que se apagasen as luces, aínda están retirándoas. En xaneiro comezou a desmontaxe das casetas, pero pouco despois os operarios pararon e todo quedou no mesmo lugar. Material aí amontonado, residuos, restos dos festexos. Porque hai por aí basura, porque están los palos tirados y hai un fregadero tirado y luego hai restos de comida. A zona do parque continúa pechada, son 4 meses xa sen poder utilizala, hai quen salta o precinto para pasar ao outro lado. Mientras está isto aquí, non podemos pasar libremente, temos que dar toda a volta e un incordio. As fines de semana, polas tardes, ven nenos, xente maior, paseas co perro, entón non se pode usar. O espacio de lecer da cidade de Vigo, non só dos veciños de aquí, tampouco hai tantos sitios axardinados. Os veciños creen que pode ser o mal tempo que non permite que se retiren os elementos de Nadal. Se fai o día, non, me parece que isto xa tiña que estar desmontado e ahora xa eso sobra. Tarde ou temprano tendrán que hacerlo, ¿no? Supongo, pero no sé el motivo que es. Pensé que era el tiempo que no les ayudaba para retirar las cosas. Cada día que se pasan del apagón de las luces
una multa, pero de muchos miles de euros, para que así espabilen, porque si no hay dinero, si no se le quitan el dinero, ellos no tienen prisa, ellos si lo quieren dejar aquí hasta el año que viene lo dejarían. Dende o Concello de Vigo aseguran que continuarán coa retirada de todos os adornos que quedan do Nadal en canto pasen as alertas meteorolóxicas. Seguimos en Vigo, ali un edificio ocupado no centro é un motivo de preocupación, pois podería ser un punto de distribución de venda de droga. Demetrio, contanos. Sí, de feito a propia Policía Local procedeu nun destes días pasados a identificación de varias persoas neste edificio que permanece ocupado dende hai xa varias semanas. Ben, no transcurso desa identificación, así o trasladan nese informe da Policía Local, non se confirmou a presencia de ningunha sustancia estupefaciente. Con todo, deuse traslado dese informe tamén á Policía Nacional, xa que sería encargada de proceder á investigación no caso de trapicheos de menudeo de drogas nesta zona de Chorruca, na rúa dos Irmandiños. Si hai preocupación entre os vecindarios porque din que dende aí xa varias semanas se produce ese movimento, especialmente polas noites, aunque tampouco deixa de procederse eses movimentos ao largo da tarde do día. Sospeitan que nese edificio está se levando a cabo ese trapicheo de drogas. Grazas, Demetrio. O exceso de chuvia dos últimos días, das últimas semanas, suma novas vítimas para o sector marisqueiro, as navallas da ría da Arousa. Os mergulladores falan dunha catástrofe peor ca do 2023 con milleiros de navallas mortas nos fondos da illa e tamén de Vilanova. Catástrofe, hecatombe, desastre. Os mergulladores da illa da Arousa quedan sen palabras para describir o que están atopando nos fondos da ría. Un cemiterio de navallas mortas por culpa da baixa salinidade da auga. Pois sí, ayer confirmamos a hecatombe con sacamos 240 kilos de navalla e ameixa morte, é dicir, nunca nos pasou tal, ni no ano 23, que foi un ano bastante grave, xa sabes que hubo moitas cofradías paralizadas debido ás intensas chuvias e a baixa salinidade que tuvemos na auga. Eu creo que este ano vai a ser bastante peor. Moi preto, no porto de Vilanova, os mergulladores nos convidan a probar a auga para que nos fagamos a idea do doce que está, tanto na superficie como no fondo. Nos baixamos abaixo, quitábamos o tubo, probábamos, e efectivamente estaba agua dulce a 4 metros de altura. É dicir, xa non sabíamos que isto iba a pasar. Culpan os temporais da baixa salinidade, pero aquí tamén hai quen sospeita da apertura de encoros. Ás 8:20 algo da mañán daba 20, ás 10 casi e media daba 0,067. O sea, agua dulce 1, daba menos de 1. Hombre, que desconfiamos que en 2 horas que baixa a salinidade tanto. Hai xente que xa desconfía que lle abriron tamén aos encoros. O vento que sopra tampouco axuda nesta zona a retirar a auga doce dos bancos, que non só está a matar a navalla, senón tamén as anémonas, os poliquetos e as algas, os chamados recursos específicos dos que viven os submarinistas. Está todo morto, navalla, calongueirón, non hai algas, o sea, agora este ano que xa non é só marisqueo, este ano é moito peor que o 23. E agora mesmo o noso sector está prácticamente ao punto crítico, casi che vou dicir, somos 9 buzos que con distintas artes e ahora mismo xa hai 4 buzos que xa buscan alternativas en terra, cando éramos un recurso que, que mantías un ano. Malia que o tempo cambie, din, a recuperación do recurso pode levar anos despois dun golpe así. A espera de que o sector se reúna para avaliar os danos, agardan que as poucas navallas que quedan sobrevivan ao que resta de inverno. Os mariscadores do Carril levan desde principios de xaneiro sen vender na lonxa e as perspectivas non son nada boas. Non se pode traballar porque o marisco que queda arriba coa agua dulce perde a súa resistencia, non enterra e morre, aparte que o mar despois co temporal leva todo para terra. Realmente levo tempo, desde que empezaron os temporales levo tempo sin vir. Vou mirar ahora a ver como está o tema, a ver se compón un pouquiño isto, que para a semana creo que temos outro temporal. Din que hai zonas onde as riadas non deixaron nada vivo, noutras a mortaldade non baixa do 75%. A praia de Compostela é das máis arrasadas. As mostraxes realizadas deron unha mortaldade cercana ao 98%. Tamén preocupa a zona de Cortegada. Cortegada todo morto. Todo berberecho, japónica, todo. O 100%. As cousas non pintan moi ben. Eu penso que este ano vai ser un ano e medio, polo menos, que isto se recupere. Porque se morreu toda,
A grande, a pequena non tarda un ano e medio en medrar. E tarda moito en recuperarse isto. Moita chuvia, moita agua dulce, non se recorda en Carril esta riada. 20 anos ou si houbera tamén unha riada fuerte. Pero destos, aquí podíamos afar, se non fora por un balseso que agora diz que está ao 100%, ten que soltalo, que solten as mareas grandes, cheas, para poder quedar algo, para poder quedar, porque xa se ve por riba, que se ve por riba que está toda a cuncha. Danse por perdidos os 100.000 euros investidos nos últimos anos en semente de cría de ameixa para recuperar 2 bancos marisqueiros. Os produtores de mexillón tamén avalían danos, queren cuantificar o impacto económico dos temporais nas bateas e solicitar unha reunión coa Consellería do Mar para falar sobre posibles axudas para o sector. Non queremos exagerar, pero realmente creemos que hoxe non se fala de outra cousa. Hai sol, a luz inunda a Galicia inteira na primeira fin de semana de 2026. Atención, no que podemos deixalo para augas na casa. Cal é o ambiente na rúa a estas horas, Andrea? Contanos. Pois aquí en Carril, en Vilagarcía de Arousa, no que vai de xornada, xa vimos moita xente paseando, gozando dese bo tempo e que por fin chegou o ansiado anticiclón, que durante toda esta fin de semana nos vai deixar ceos despexados, temperaturas mornas e tempo solleiro. Todo isto despois de encadear varias borrascas que nos deixaron intensas precipitacións durante semanas e incluso meses, pero, como dicimos, a chuvia vai nos dar un respiro polo menos ata o luns, que será cando ese anticiclón vai perdendo forza, pero como dicimos este fin de semana, o que toca é gozar do sol e do bo tempo. Despois de tantos días de chuvia, hoxe é o primer día que salgo a correr con sol, que se dá justo. Prácticamente está chegando a primavera, o sea que estes son os primeiros días así bonitos para aproveitar e sobre todo este paseo tan lindo que teñen aquí entre Carril e Vilagarcía. Que dá gusto estar en la calle, oye, ver la luz del sol, que estamos moi bien. Que dure un poquito máis. Por fin podemos ir á rúa despois de canto tempo, non é? 90 días. Días que pareceron bastantes máis. Ben, pois imos ver ese sol, imos ver como empeza a tarde a través das nosas cámaras web e saben que poden visitar estas e moitas máis no sitio g24.gal. Así que comezamos no sur de Galicia, en Baiona, con esta fermosa vista e ceo despexado, por fin. Arestora teñen 14 graus. E aínda hai neve en Cabeza de Manzaneda para a práctica de deportes de inverno, nunha agradable xornada, iso sí, o termómetro marca ali 11 graus. Celanova, na provincia de Ourense, xa se ten todo listo para celebrar esta tarde o sábado de Piñata, xa está o escenario listo na Praza Maior, teñen agora 14 graus. Mais imaxes en directo desta agradable xornada dende o Grove, dende as Rías Baixas, ceos despexados e tamén 14 graus de temperatura. E rematamos con esta panorámica da Ría de Vigo a través da cámara instalada na azotea do Hotel Bahía. Ceos despexados e ambiente moi agradable de 15 graus de temperatura nestes momentos en Vigo. Ben, pois xa vimos bastante o sol. Fíxense, máis de 400 palilleiras de toda Galicia participan hoxe nunha xuntanza no concello de Neda. Representan a medio cento de asociacións que se encargan de manter viva a tradición do encaixe. 420 palilleiras de toda Galicia amosan nesta xuntanza de Neda as últimas pezas nas que están a traballar. O diseño vai ser un chal diseñado pola nosa profe Ángeles, que é a mellor profe do mundo. E nada, luchando para terminarlo e listo. Estoy haciendo una puntilla para una toallita de bautizo. Es un chaleco que hice yo de bolillos y me quedó muy bonito. Sí. Y mi compañera lo está luciendo. Y mi compañera lo está luciendo. A ver, y lo vamos a lucir y nada más. Que son buenos momentos que pasamos haciendo estas cosas y después las lucimos. Claro. O encontro pretende reivindicar o traballo formativo que fan no día a día as asociacións de palilleiras, un labor fundamental para manter viva a tradición do encaixe. Se apunta xente que se retira, así que ten o seu oficio, se retira, ven a bolillos, moi ben, bueno, xente non viña, non hai. Habrá 3 ou 4, pero non hai. E ao mes, tampouco.
Os homes di que teñen máis mulleres, pero nada. Isto é unha maravilla, isto non se pode deixar nunca. Unha maravilla para xuntarnos todas as mulleres, claro. As posibilidades do encaixe non se limitan á moda. Un exemplo é o traballo da deseñadora Ana Rosa Lista, que fai pezas artísticas inspiradas na pintura de Luis Seoane ou no Camiño de Santiago. Hai pezas aquí que veñen de estar expostas por Europa e Argentina, o sea, veñen de recorrer moitos sitios. E seguirá recorrendo moitos sitios porque son pezas onde represento o Camiño de Santiago en encaixe, pois diversas, o Pórtico da Gloria, a Catedral, como se vai facendo as cousas, pero que o vexen a través do encaixe. Palilleiras de medio cento de asociacións estarán palillando en Neda durante todo o día, neste encontro que fai xa 20 anos. Imos a Lugo. En Abadín celebran hoxe a Feira do Grelo, unha cita que reúne unha vintena de produtores deste manxar verde. En conxunto, póñese a venda case 2.000 kilos de grelos. A situación xeográfica de Abadín fai que a verdura que se cultiva nesta zona sexa moi apreciada. Non en van a produción está amparada pola Indicación Xeográfica Protexida Grelos de Galicia. Estamos de 20 aniversario e realmente é un momento de exaltación e de poñer en valor todo o esforzo dos nosos greleiros e greleiras e exaltar ese produto. Aquí estamos nun sitio alto e pola climatología quitalla a acidez é moi suave, é moi bon, o que leva, proba e volve. A pesar de que tuveron varias nevadas e iso, que caeu moita chuvia, sí que foi un bon ano para eles. Non son ácidos, non nos hai que pelar, e bueno, están buenísimos. E hoxe aínda queda Entruido por Galicia, con desfiles adiados polo mal tempo en moitas localidades, pero hai un acto moi especial que sempre se celebra este sábado, non pode faltar no Entruido o Papagaio Rabachol en Pontevedra. A cidade amenceu de luito rigoroso para despedir como se merece este paxaro da botica de don Prefecto Feijóo que existiu a principios do século XX, Mar. Así é, a mesma botica reabre todo o Entroido no lugar onde estaba Xenuína, en Peregrina 1, e onde Rabachol metíase con quen pasara por ali. O papagaio deslinguado e ingenioso existiu en realidade, foi tal a fama que tivo que daquela os pontevedreses organizaronlle un enterro cando morreu con cortexo fúnebre e todo. Esa historia inspirou a un grupo de cidadáns que nos anos 70 converteron a Rabachol nun símbolo do Entroido de Pontevedra que trascendeu fronteiras. Os pontevedreses vístense hoxe de loito rigoroso para asistir ás exequias. Lembrámoslles o programa a partir das 6 da tarde na Praza da Verdura. O velorio comeza, a partir de aí cortexo fúnebre por todas as rúas da cidade con comparsas, colectivos participantes ata chegar á Praza da Ferrería. Ali o velorio infausto e a queima, un espectáculo necrolóxico que despide a Rabachol e con el o Entroido ata o ano que ven. Grazas, Mar, pois se Pontevedra segue con Entroido, imagínese Ourense. Sábados de piñata en Celanova e Ribadavia e queima do Meco en Maceda. Aínda quedan forzas, Alberto, para celebrar esta festa sen fin. Lle que o Entroido na provincia de Ourense non para, non se frea, non adormece e a pesar das vaguas do enterro da sardiña o pasado mércores continúa esta fin de semana cunha morea de actividades. Hoxe en Celanova, sábado de piñata, máis de 40 comparsas. En Maceda haberá enterro do Meco contra a noitiña e despois unha touciñada polos bares da vila. En Amoeiro pasa rúas e desfile, o mesmo en Ribadavia, que será a partir das 5 da tarde con charangas e premios para as mellores comparsas. Para mañá quedará o domingo de piñata en Xinzo, que pechará o Entroido máis longo do mundo, e tamén a festa da cachucha no concello do Carballiño. E se aínda quedan forzas para os máis preguiceiros, farán o sábado de piñata en Cortegada o 28 de febreiro, coa participación dos zamarucos. Rematará o Entroido e estaremos xa na provincia de Ourense moi preto da Semana Santa. Grazas, Alberto. Pois 2 e case 15 minutos, aínda están a tempo, se lles gusta o mundo do motor, esta fin de semana teñen que ir sen falta a Vigo. Centos de coches históricos xúntanse en Retro Galicia, unha das citas máis destacadas do motor clásico de todo o Estado. O evento celébrase no IFEBI e non só hai coches clásicos, tamén motocicletas e exemplares de rally de hai décadas.
Un dos atractivos principais vai ser esa homenaxe ao piloto galego Germán Castrillón, que é un referente do automobilismo autonómico. Ademais, durante a fin de semana disputarase o Rally de Primavera, que terá saída e chegada no propio recinto feiral. Una joya, cualquiera de ellos, que de estos coches antiguos son joyas. Coches donde sintes o que era a condución antigua, non é unha condución coas axudas que hai a día de hoxe. Entonces, para disfrutar des un día está ben, para ser coche da diario non valen, que non son coches seguros. Todas as que tedes aquí no noso stand teñen mercado, o que pasa que é xente que sabe o que está buscando casi pezas únicas. Volvemos a Pontevedra. Ali o alumnado da Escola Superior de Conservación de Bens Culturais comezou os labores de restauración do cruceiro do Montiño. O ben patrimonial resultara gravemente fragmentado tras unha colisión cun vehículo en xullo do 23. Un dos obradoiros da Escola Superior de Conservación e Restauración de Bens Culturais de Galicia alberga dende hai escasos días os fragmentos do cruceiro do Montiño, un ben patrimonial pertencente ao lugar de Casal de Novo, na parroquia de Lérez, que foi derribado e danado pola colisión dun vehículo. Case 3 anos despois do incidente, o alumnado de terceiro da especialidade de escultura do centro empezou a traballar para restauralo e devolvelo ao seu lugar de orixe. Ante a inminente aprobación do proxecto que lles permita levalo a cabo, xa iniciaron a fase de estudo dos seus fragmentos. Aproveitamos este tempo para completar os estudios previos e adiantar, digamos, a recolocación das pezas, ver se falta algunha peza, se non falta, e un pouco planificar o futuro inmediato, que basicamente vai ser unilas, o sea, poñer reforzos e demais, e despois tamén facer a limpeza. En breves poderán iniciar a fase de reconstrucción na que se volverán a unir e fixar as diferentes pezas do cruceiro e se reforzará a súa estrutura co obxectivo de favorecer a súa preservación. Precisamente por ese motivo, o proxecto tamén contempla a relocalización do ben patrimonial a un novo emprazamento. Necesita sempre un reforzo interno que se fai con as varillas de fibra de carbono ou de acero inoxidable, dependendo do caso, e, bueno, entón ten moitos anacos este cruceiro e recompoñer de feito que se poda asegurar. Se proxe a proposta de movelo de sitio, claro, dentro do ámbito que se poda facer, que sea viable, vai ser un movimento entre 2,5 metros e 3 metros que vai a favorecer que salga dai porque está no radio exterior dunha curva. Polo momento, os traballos de restauración non teñen unha data de finalización fixada, pois se trata dun labor encadrado no programa do centro. Con todo, o deste cruceiro non é un caso illado, xa que o alumnado traballa na conservación e recuperación de diversas pezas patrimoniais ao longo da súa formación. É perderlle moito medo a traballar con obra real, porque sí que é verdade que entramos aquí na escola en primeiro e segundo traballamos con coballas, non con obra real. Para min é a parte, a final, creo que na que máis aprende, porque todos os conceptos teóricos, bueno, tan multidisciplinares que damos ao longo de toda a carreira, podémolos ver aplicados aquí. É un proceso de aprendizaxe que non se limita ao traballo manual, senón que tamén implica coñecementos de historia da arte, procedementos de preservación, bioloxía ou mesmo física e química, todos eles destinados a formar os futuros profesionais do sector para preservar o noso patrimonio. Antes de marcharmos neste programa de hoxe, botamos unha ollada a algunhas das grandes citas nos escenarios de Galicia para fin de semana. 2 días que traen música para todos os gustos e tamén humor. Miguel Ríos continúa a súa xira de teatros O Último Vals, título tomado do derradeiro concerto dos canadenses The Band. Con 81 anos, dos que pasou 65 sobre os escenarios, esta tamén será a derradeira oportunidade de velo granadino en directo, nunha serie de concertos que pecharán a súa carreira o vindeiro maio, en Sevilla. A cita é hoxe ás 9 da noite no Teatro Colón da Coruña. Tamén na cidade herculina, Amaral repasa os seus clásicos e os temas do seu novo traballo titulado Dolce Vita. Trátase da única actuación do dúo en Galicia dentro desta xira, e será hoxe no Coliseum ás 9 da noite. Clásicos, pero das bandas sonoras soarán esta tarde en Vigo, pezas de dous dos máis importantes músicos de cine, John Williams e Hans Zimmer, chegan ao Teatro A Fundación, da man da Royal Film Concert Orchestra. Soarán películas como Interestelar, Gladiator ou calquera de Spielberg. O concerto empeza ás 7:30 doxe. E rematamos a cita semanal cos escenarios con humor. Concretamente o de Jota Vaquero, que chega cos seus monólogos á Ribeira. Será mañá domingo no Auditorio da Cidade ás 5:30 da tarde.